Moi boas, hoxe imos co terceiro mapa da lista de mapas de GeoGuessr elaborados por min xa, como digo, desde hai bastante tempo. O mapa de hoxe trata sobre bibliotecas, librarías e editoriais distribuídas polo territorio galego. Aparecen librarías grandes e pequenas, no urbano, nas grandes cidades, nas vilas máis pequenas, bibliotecas públicas, e tamén sedes de algunhas editoriais galegas. Así que este vai ser o xogo. Imos facer eses 5 lugares, a ver se me acompañades e sabedes en que sitios estamos. Vamos a xogar. Facemos como sempre 1 minuto e medio. Podemos aquí no xogo permite cambiar o tempo e tamén as características e modalidade do xogo, pero nós imos xogar con ese minuto e medio. Vale, empezamos aquí, Arquivo, Biblioteca, Museo das Mariñas, Centro Cultural Vicente de la Fuente, Deputación da Coruña, Concello de Betanzos. Temos moitas pistas, estamos no centro de Betanzos, así que podemos atopalo o sitio preciso, exacto. Aquí estamos, a porta do Museo das Mariñas, tamén Biblioteca Pública Municipal de Betanzos. Municipal de Betanzos, Aula CEMI de Betanzos. Parece que aquí neste edificio están reunidos distintos servizos do mesmo tipo, servizos tamén así de arquivística, biblioteca, culturais, de distinto tipo. Estamos aquí no centro de Betanzos. Moi ben, vamos a alinear e estamos aí, a ver, 9 metros, 5.000 puntos, que é o máximo que dá o sol. Ben, a primeira foi fácil. Segunda, biblioteca pública. Esta xa non a teño tan controlada. Biblioteca pública. Podemos mover un poquinho. Aquí o xogo, como digo, podemos ter a modalidade de non moverse e ter que adiviñalo simplemente co que vemos desde este lugar, pero a Gran Hotel de Lugo, vale, sí, non me daba conta aquí este hotel, aí estive unha vez, hai moito tempo, así que estamos no centro de Lugo. Como digo, sen moverse, evidentemente é un poquinho máis difícil. Eurostar en Lugo, aquí estamos na Biblioteca Pública de Lugo, Avenida Ramón Ferreiro, máis ou menos estamos aquí diante, marcamos aí diante da biblioteca. Así que Biblioteca Betanzos, agora Biblioteca en Lugo, e agora imos a Biblioteca Municipal Os Templarios. E polo aspecto estamos no Temple, moi cerquiña da Coruña, e é unha biblioteca municipal. Biblioteca Municipal, imos a Coruña, aquí no Burgo, Temple, vese aí a ría dese lado, entonces estamos... Estou vendo se hai aquí... Non, estamos xusto pegados na rúa que está pegada á ría. Por tanto, debería ser... Será por aquí? Eso está mirando cara ao norte. Aquí porque non hai ningún edificio. Debe ser este de aquí, isto de aquí. Bueno, se non é ese sitio exacto, pois por aí andaremos. 11 metros do lugar. Vale, terceiro sitio, entón, na provincia da Coruña. A ver se imos ao sur. Vale, bueno, ben. Tocou aquí da lista a miña libraría favorita do meu Ourense, a que vou sempre que estou en Ourense, unha visita a Tanco imprescindible. Non fai falta que mirar máis, estamos en Ourense. Cardenal Quevedo, Tanco, aquí, no centro de Ourense. Antigamente esta librería non estaba aí, estaba na Rúa do Paseo, pero na miña infancia. Xa hai moito tempo que está aquí na Rúa Cardenal Quevedo. Imos xa coa quinta ubicación, Biblioteca Municipal. Biblioteca Municipal, penso que isto é Cambados. Creo que é a Biblioteca de Cambados. Aquí temos alarma,
así que non nos di moito, pero quizás eu creo que estamos en Cambados, ten moito aspecto de Cambados, ten toda a pinta de ser Cambados, esta mestura aí de edificios novos e edificios vellos, bodegón o lagar. E esta igrexa non se ve en calé, ainda que sí que estiven aquí algunha vez, creo que en algunha boda nesa igrexa, así que Cambados desta parte de aquí, Ramón Cabanillas, Alfredo Baraña non é por aquí, que aquí está, Casa dos Fraga, Biblioteca Municipal de Cambados, creo que aquí é o sitio preciso. Vale, e conseguimos neste caso, pois, o máximo, que son os 25.000 puntos, e ben, creo que é bastante entretido tamén ir coñecendo estes lugares. En total hai 63 sitios, podemos ampliálo poñendo máis, hai 63 sitios, neste caso saíron todo bibliotecas, pero tamén aparecen, se xogades, aparecen librerías e sedes de editoriais. Así que este foi o xogo, queda aí, como sempre, no chío, unha ligazón por se queredes probar de maneira gratuita, probades con outros 5 sitios a ver se sodes capaces de adivinhalos. Nada máis, vémonos no seguinte mapa.